Ola, boas tardes a todos, benvidos a este ciclo de audicións de primavera. E nada, desexamos que disfrutedes moitísimo ca actuación, que os rapaces e rapazas que tocan hoxe tamén disfruten moito, e que faga señal, que estou segurísima. Apaga de os móviles para non facer ruido e todo eso, vale? E nada, damos comezo pola primeira. Gracias.
hoxe, noraboa a todo o alumnado que participou. Grazas a todos por asistir. O mércores hai outra audición á mesma hora, 7:30, do alumnado de Vento, por se estades interesados, xa sabedes. Nada máis, despídome, moitas gracias a todos. Noraboa.